Hai unha etapa prerromana moi común a xente de montaña, sobre todo do noroeste, que é esa etapa que todos chamamos celta, que máis ben é sueva que celta, pero bueno, ca vida en Pallozas, con endogamia, moita endogamia, claro, porque realmente a xente quedábase na zona, e despois certos señoríos que se exercían desde fora. Aquí houbo, como a casa máis grande quizás é o Pazo de Quindós, que é o único pazo que se considera de alta montaña de Galicia. Eu creo que non houbo, por parte desos señoríos, non houbo moita presión aquí. A presión foi máis xa cando o Estado era máis moderno e cobraba os impostos desde o Estado español, non? As Pallozas realmente son sucesores dos castros, o que pasa é que son máis grandes, xa son máis grandes porque o cabo gando dentro. Non era por pobreza, é que era un medio estupendo para vivir. Claro, tú pensa, a ver, estamos falando ahora desde o siglo XXI que o mellor vivir ao lado das vacas, dices, Dios, non, bueno, nos anos 70 e 80 non pasaba nada por vivir ao lado. De feito, no catastro aparece sempre planta baixa das casas galegas, 90% dedicado á cuadra e 10% dedicado á vivenda, que é a subida á planta superior. Os ganados dan calor, están na parte de abaixo e producen calor para a parte de arriba. Pois na Palloza era aínda máis así, e realmente a Palloza era aislaba do calor e aislaba do frío. Tiñas todo a mao. Claro, nunha época en que indudablemente hai caramba, que houve un tránsito tremendo despois a finales do siglo XX, pero por que non iban vivir? Eu entendo perfectamente que viviran nela, non había menos comodidades que noutras, que nas casas máis convencionales. Eu creo que na guerra, non sei se sufriu tanto como na posguerra. A posguerra foi un pouquiño máis complicada. Por que? Porque a xente buscou as montañas para fuxir, e a xente tiña que alimentarse, entón baixaban aos pueblos. Polo que eu creo, nunca baixaron violentamente, é dicir, a xente viña a pedir, e dos pueblos dábanlles. No primeiro momento, os mortos que houbo, non houbo tanta xente, vales, que morrera, pero eu creo que no primeiro momento foi aproveitar a situación para certas venganzas personales. É dicir, a primeira persoa que aparece morta en Cervantes aparece, non sei se o mismo día ou o día seguinte de proclamarse o 18 de xulio, non sei se o 19 ou o 18, pero curiosamente é un home que ten unha pequena empresa de transportes. Entonces, hai esa sensación de que queda, bueno, que curioso, ahora solo queda outra empresa de transportes polo outro lado. El non estaba metido en nada. Aquí nos pueblos tiñanlle máis medo ás partidas, en principio, pois ao mellor dos falangistas por un lado, dos outros, sobre todo, claro, eran os falangistas, a fin de contas, porque eran paramilitares, non eran militares. A eso sí lle tiñan medo, pois, a ter unha persoa escondida na casa. É dicir, bueno, si ven que a teño, pois, efectivamente, vannos a fusilar. A pesar de que na miña casa o alcalde era meu abuelo, na miña casa estaba refuxado un cuñado del, sin que lo soupera, só sabía a miña abuela, estaba debaixo dunha barra de erva seca, como se chama, estos aros que teñen as caixas dos camións, sabes, que donde se pon a lona por encima, pois eso estaba aí, e ele estuvo debaixo durante moito tempo, durante, bueno, uns anos. El tiña un refuxio no bosque, na Pestana chamábase, estaba aí. Que pasaba? A ver, os guardias, ali había, para colmo, na miña casa estaba a comandancia de puesto da Guardia Civil. Entón, claro, tiña todo. A quen lle tiña medo? Solo que viñeran os falangistas. A Guardia Civil, como non iba a saber que aquel señor estaba ali, aínda que naide falaba de nada? O meu abuelo era o único que non se enteraba.